El consellero de Traballo, Ricardo Varela, presidió esta tarde la sesión constitutiva del Pacto Territorial de Empleo de Ourense, que nace con la misión de planificar políticas laborales para una población de más de 237.000 personas, con más de 86.000 trabajadores y cerca de 13.000 parados. Un total de 53 concellos toman parte en este proyecto, que tiene como objetivo incrementar la gestión coordinada de los recursos públicos que se destinan a políticas laborales. Este pacto territorial, que é un pacto amplio que colle a máis de 50 concellos, pois analizará as posibilidades do territorio, as debilidades e as fortalezas, diseñará un plan de emprego para o territorio e propondrá a Xunta de Galicia as políticas a levar a cabo políticas activas en materia de formación e as políticas activas da propia Consellería. En resumen, é unha descentralización das políticas da Consellería para a participación de concellos, empresarios e organizacións sindicais. Empresarios, sindicatos y alcaldes de los concellos integrantes de este pacto participaron en la primera sesión. La inversión que se realizará en el conjunto de políticas de empleo rondará los 24 millones de euros. Neste pacto territorial se diseñarán políticas de emprego que en torno a 24 millóns de euros en lo que se refire ao investimento da propia Xunta de Galicia. E esas políticas van acompañadas tamén en algunhas das súas áreas das súas actuacións con un plus con respecto a aqueles territorios que teñen máis dificultade. Actualmente la Xunta tiene en marcha 15 pactos territoriales de empleo en 15 zonas de la comunidad autónoma. El papel de los concellos es clave en su desarrollo porque son los mejores conocedores de la realidad laboral de cada zona. Eu creo que somos os concellos, precisamente, os que teñemos un coñecemento máis profundo da realidade e das necesidades que existen en cuanto á relación da formación co o que nos demanda o propio mercado. Por lo tanto, eu creo que esta é unha decisión importante que vai dar uns frutos interesantes de inmediato. Una asamblea general será la encargada de evaluar las acciones del Pacto Territorial de Empleo de Ourense.